Veciñas y veciños, Bodía, Asociación Cultural de Vila de Bouzas, quiere convidarvos a un paseo de Bouzas dende a Xanela. Ánimo, ánimo a todos. De fondo, escoitaredes a preciosa música de Canxubeiras. Apertas. Miña naiciña, non hai outra como miña, que non comía o pan por yo dar a súa filla, por yo dar a súa filla. Miña nai, miña nai, sí.